inicial do expediente de modificación de créditos 9/2025. Alberte, concelleiro de Economía, paso a palabra. Bos días a todos e a todas. Bueno, acabamos de falar sobre este punto na comisión anterior, da cal formaba parte tamén o Partido Popular, polo cal vou sintetizar e despois xa damos as explicacións que sexan oportunas. Esta modificación número 9 conleva incremento en 24 partidas das máis ou menos 60 das que conta o orzamento municipal, é dicir, é unha actualización bastante ambiciosa e, sobre todo, que vai ao xeto das necesidades que visualizamos que pode ter o conxunto da nosa sociedade e tamén no capítulo 1 actualízase tamén esta partida con 155.000 euros para facer fronte ás últimas nóminas do ano. No capítulo 2 aquí incrementamos con 343.000 euros e así, a grosso modo, van destinados á atención de persoas con dependencia, á cultura e á mellora de pistas e camiños. O capítulo número 3 actualízase con 36.000 euros e aquí van destinados ás axudas culturales e deportivas, é dicir, aos movimentos sociais dos cales estamos moi orgullosos do traballo que fan ao longo do ano e, por segundo ano consecutivo, facemos un importante incremento en canto ás axudas, sobre todo se o comparamos ca etapa anterior do Partido Popular. No capítulo número 4 incrementámoslo con 16.970 euros e isto vai redundar, está redundando xa durante este ano parte do pasado. Incrementamos a cantidade que destinamos á Mancomunidade de Terras do Deza e isto conleva que temos o dobre de tempo da maquinaria da Mancomunidade grazas a un acordo que se chegou no goberno da Mancomunidade. Temos o dobre de horas e o dobre de días da Mancomunidade, polo cal estánse arranxando tamén moitas máis pistas e camiños. Aquí, Cati Somoza, portavoz do Partido Popular, seguro que non lle é suficiente facer o dobre que se facía na súa etapa, pero, bueno, claro, como parece que dentro do Partido Popular non estuveron desfacendo nelas durante os últimos 12 anos, nos olvidamos desa parte, probablemente non sexa o ambiciosa que ela podería considerar que debería ser. No capítulo 6 o incremento é de 4.486,47 euros e aquí este incremento facémolo para suplementar unha partida que vai ser destinada ao arranxo da carretera da pista que discorre entre o polígono e Álceme. Xeramos crédito extraordinario para mellorar a traída de auga dos veciños e das veciñas de Rodeiro, que eu aí entendo porque vostede vive en Lalín, tal e como deixastes a traída de auga da localidade, entendo porque vive en Lalín, porque probablemente vía como tiñades a auga e decidistes algúns por cambiar de ayuntamiento. A modo de resumen económico, suplementamos 556.356,47 euros e xeramos crédito extraordinario por valor de 9.448,75 euros. É dicir, o expediente completo é de 565.805,22 euros. E isto vai se financiar en maior medida con cargo remanente e a maiores con ingresos que proveñen do IBI urbana. Así que, bueno, esta é a proposta que hai de modificación de crédito, se non tedes xa nada máis que obxectar, porque xa falamos dela na Comisión de Goberno, pois podemos proceder a votar, se tedes a ben. Gracias, concelleiro. Non sei se quere intervir a concelleira Cati Somoza. Sí, gracias. Bo día a todos e a todas. Bueno, pero vamos a ver, vostedes a quen queren engañar? En primeiro lugar, din que é moito mellor actualizar o orzamento que está en vigor ca traer un novo orzamento. Vale. A conclusión a que chegamos despois de ver isto é a seguinte. Tan mal pensan que se lles vai dar
elaborar vostedes un orzamento que consideran que é máis sinxelo modificar o actual e xa van alá 3 prórrogas desde que están gobernando que modificar o que vostedes elaboren. Eso non lle lo crei ninguén, pero claro, vostedes esforzanse cada día en creer as súas mentiras e trasladarllas así á veciñanza. Bien, en algo si estamos de acordo, e é que é mellor actualizar o que hai porque aforran o lombo de vostedes. Aforran o lombo, aforran traballo, aforran tempo que leva e que hai que dedicar á elaboración dun orzamento. E aforran máis cousas tamén. Aforran de falarse entre os dous e de chegar a un consenso para repartir as partidas do orzamento. Aforran poñerse de acordo, en definitiva, que xa sabemos que só se poñen de acordo para non deixar gobernar a quen ganou as eleccións. Vale. Vostedes, cando chegaron ao goberno, dixeron que había que aprobar os orzamentos, que era prioritario para vostedes, e que serían os primeiros orzamentos aprobados en tempo. Maravilloso. Levan 30 meses e o que nos traen a pleno é a prórroga da prórroga da prórroga dos últimos orzamentos elaborados por o Partido Popular. Non fixeron nada do que prometeron. E agora non lles chega solo con mentir neso, que con total desvergonza volven tratar de engañar aos veciños dicindo que traen unha actualización das contas. Ou que é o mismo decir a prórroga da prórroga da prórroga dos orzamentos que están en vigor, que elaborou e aprobou o Partido Popular. Bien. Gracias a Dios xa ninguén os cree. Ninguén. E saben por que ninguén os cree? Porque, señor alcalde José Luis Camiñas, teño aquí 7 copias, e non busquei máis, e algún aínda non chegou de algún pleno, 7 copias de 7 actas de sesión de plenos nas que o Partido Popular lle preguntou cando ian traer os orzamentos a pleno, e sabe o que nos respondeu as 7 veces? 7 mentiras. E 7 mentiras non o Partido Popular, senón o conxunto dos veciños e veciñas do Ayuntamiento de Rodeiro. 7 mentiras solo relacionadas cos orzamentos. 8 de xaneiro de 2024, unha mentira. 30 de setembro de 2024, outra mentira. 11 de novembro de 2024, terceira mentira. 13 de xaneiro de 2025, volveu mentir. 3 de marzo de 25, volveu mentir. 5 de maio de 25, volveu mentir. E 7 de xullo de 25, volveu mentir. E non é que diga eu que mentiu, é que nesas actas dos plenos que foron xa aprobadas aquí no pleno por todos, figura a pregunta e figura a mentira do alcalde recollida como resposta. Ben, desde logo que é surrealista escoitar decir que traer uns novos orzamentos non sería operativo, cando iso é o normal. O normal é cada ano aprobar orzamentos e cada ano actualizalos traendo uns novos a pleno para aprobalos. Pero bueno, todos os veciños e veciñas de Rodeiro saben que é mellor, por supuesto, traballar, facer os orzamentos e ter as contas ao día. Moito mellor, desde logo, que seguir prorrogando uns orzamentos que a día de hoxe están totalmente obsoletos por a inflación que se deu nos últimos anos. É que iso sabémolo todos. E agora, non só con eso, o que traen é unha modificación de crédito a 9ª para tratar de tapar todos os buratos que eles foron facendo por aí ao largo do ano. Capítulo 1. 150.900 euros. Destinados a qué? A pagar nóminas. O orzamento que hai en vigor non chega nin para pagar as nóminas dos traballadores. Normal. Tal como di o secretario no seu informe, existe un evidente desfase entre o consignado no orzamento e o gasto real que hai de nóminas. Obvio, porque todos sabemos os incrementos retributivos das actualizacións do salario mínimo interprofesional dos últimos anos. Todos sabemos que os traballadores lles hai que pagar antigüidade. Todos sabemos que hai que contratar para sustituir baixas, permisos, etc. Como non vai haber desfase? Normal que haxa desfase. Capítulo 2. Dicen que esta modificación de crédito modifica partidas que
afectan a atención social. Que bonito lles quedou. Quedoulles precioso. Pero a realidade é ben distinta, ben distinta. Díganme un solo servizo implantado novo na área de servicios sociales. Díganme un solo servicio mellorado novo na área de servicios sociales. Ningún. Todo ao contrario. Suprimiron servicios na área de servicios sociales. E sabémolo todos os veciños e veciñas de Rodeiro. Pero eles, como se lles dá moi ben a propaganda, querenlle vender á ciudadanía que incrementaron o servicio do SAF en 40.000 euros. 40.000 euros que van ir destinados a pagar empresas que cubren as baixas e os permisos por vacacións e que lles corresponden ás traballadores e traballadoras do SAF. Obvio que esas empresas tamén van a faturar máis do que faturaban anos atrás por o que antes expliquei, por a subida dos salarios. Bien, polo tanto, menos propaganda e máis feitos, porque no tema de servicios sociales deixan moitísimo que desear, moito que desear. Incrementan a partida de cultura, chegando ata os 75.000 euros. Madre mía, 20.000 euros menos que o último ano que eu levei á área de cultura. Sí, menos investido en cultura que no ano 2019. E din que apostan por esta área. Vale. Cargáronse a programación cultural estable, con actuación todos os venres. Cargáronse a cabalgata de Reis, nada máis chegar ao goberno. Cargáronse moitas das excursións que se facían en períodos vacacionais. Cargáronse a saída do Nadal ao Silleda Park, etc, etc, etc. E presumen de programación cultural. Pois non melloramos nadiña en programación cultural. E ollo, isto non é unha chamada de atención á Concelleira de Cultura, que o que non lle vou a negar, porque eu tamén fui concelleira de Cultura, é a dedicación. Eso sí que non lle nego. Ahora, non me digan que apostan por a cultura, porque non é así. Incrementas 80.000 euros en melloras de pistas e camiños, din, que están facendo un grande esforzo en acceso ás aldeas. Que sería de nós se non chega a ser por os investimentos e por as axudas que veñen de outras administracións? Que sería deste Concello? Habería que volver aos carros, porque en coches, desde logo, non se daría andado. Apostar por mellorar o rural, apostou o PP cando aprobou o arranxo de 14 pistas e 20 lugares con cargo aos 800.000 euros de remanente, que vostedes, ambos, botaron abaixo en canto chegaron ao goberno. E agora, saben o que pasa? Nin hai os 800.000 euros, nin están as 20 pistas e as 14 pistas e 20 lugares cos sitios mellorados. E a realidade do que reflite do que traen aquí é que o maior incremento é precisamente o destinado a suministros, porque todos sabemos o que subiu, o que se incrementou o IPC nos últimos anos, desde o último orzamento en vigor, e claro, lógicamente, o que hai consignado non chega para nada. Pero iso entende calquer veciño e veciña, porque sabe o que pagaba de luz e sabe o que paga agora, sabe o que pagaba de gasoil e sabe o que paga agora, sabe o que pagaba de outras cousas como IBI e sabe o que paga agora. En definitiva, o que traen aquí é un novo asalto ao remanente, superándose ao mandato 2007-2011 e confirmando que a esquerda de Rodeiro, si, os partidos da esquerda de Rodeiro, unha vez máis, superaronse a si mesmos, xa que en 30 meses ao fronte do Concello xa nos teñen outra vez ás portas do abismo económico, igualito que no 2011. De non ser por o saqueo que lle fixeron aos veciños e veciñas de Rodeiro co IBI de Urbana, que tamén se constata aquí, de non ser por eso, xa non lles chegaría o remanente para aprobar esta modificación de crédito. Increíble, pero cierto. 30 meses, 1.600.000 euros de remanente dilapidados. Nos seus buratos, sí, nos seus buratos. Encima, a maiores de todo isto, co agravante, como di o señor secretario interventor no seu informe, de que podería supoñer que na liquidación do orzamento se incumpla os obxectivos de estabilidade ou regla de gasto e nos leve a ter que elaborar un plan económico financiero se isto se constata.
xa era o que nos facía falta. Nada máis, repito, remato a miña intervención por agora. Alberti. Vale, grazas pola súa intervención. Varios datos obxectivos. Se prorrogar o orzamento está moi mal, co Partido Popular prorrogouse 6 veces e con nós 2. Co Partido Popular fixéronse 0 actualizacións e con nós 2. Polo cal, desacreditar unha actualización do orzamento que incrementa recursos en gran parte das partidas, porque nós incrementamos recursos en máis de 30 e pico partidas, máis de 35 partidas das 60 que ten o orzamento, para vostede eso está moi mal, pero que mal estaría cando gobernaba o Partido Popular, que nin se actualizaba e fixéronse moitas máis prórrogas que as que levamos feito nós. O orzamento, para nós, sí que é algo estratégico, tal e como explico tamén na memoria, pero unha vez, aquí hai dous condicionantes que vostede non fai fincapé neles porque non lles interesa. Unha é que este goberno impulsou este ano unha RPT para actualizar postos de traballo, a cal ten que ir contemplada, e nós temos intención de incorporala tamén ao orzamento, unha relación de postos de traballo que era obligatoria por lei facela no voso mandato e que tamén a deixastes abandonada, porque vostede cando fala de que a consignación orzamentaria que hai nas partidas vinculadas ao pago de nóminas hoxe non dá, pero tampouco non daban no seu mandato. Ou os salarios non se incrementaron nada dentro do seu último orzamento que foi no ano 17 hasta que deixaste de gobernar no ano 23. Aí os salarios estuveron congelados, só os incrementaron agora. O que pasa é que vos non tiñades capacidade de actualizar un orzamento e o que facíades é tirar do orzamento pobre que xa tiñades. Como tampouco non dabades feito actuacións, porque así deixastes o conxunto do territorio para gastar o pouco que tiñades consignado, pois tiñades posibilidade de facer pago a esas nóminas. Cando vostede fala de, por exemplo, menciona no capítulo 2 o que se fai en servicios sociales. Mire, eu recordo en precampaña electoral visitar unha casa que tiña unha persona de grau 3 en Penarbosa, totalmente inmóvil, e que non contaba desde facía moitos meses con a axuda do goberno municipal. Porque vostedes cando empeza a decir esa letanía de falsedades e mentiras na súa intervención, vostede olvídase das persoas ás cales lle afecta directamente este orzamento. E esas persoas, por exemplo, a día de hoxe, dende servicios sociales, todas as persoas de grau 3 están atendidas e incluso as de grau 2. Con vostedes, as persoas maiores estaban tiradas nas camas durante moitos meses, ca única atención das súas familias, como é lógico. Pero o goberno municipal deu a espalda a numerosas persoas de grado 3 durante a súa etapa. Polo cal non menosprece esta actualización, porque esta actualización sigue dando solucións ás persoas e ás familias, señora Cati, cousa que a vostede, polo que vexo, interesa-lle pouco. Cando vostede fala de cultura, pero se hasta vostede fai máis actividade cultural en Rodeiro que na súa propia época, que casi non habemos salir de Rodeiro de maneira continua con eventos e fotografías e paseando da man do presidente da Diputación que estánlle dicindo en Pontevedra a ver se en Rodeiro deixan de facer actividade para ir a outros concellos, que non nos sacamos de Rodeiro, e para nós gustoso de que ande por Rodeiro. Fala vostede de que non hai máis actividade cultural que antes, pero que se na última súa etapa hasta abandonaste, na súa etapa de goberno abandonaste a feira de Río, a gran actividade como era a festa da caza. É dicir, a gran traballadora en pró da cultura en Rodeiro, nin o que inventaron acabastes facendo hasta os últimos dos vosos mandatos. E menospreza todo un sabor labrego que congrega centos e centos de personas e non miles en Rodeiro, un Camburger que se impulsou este ano, unha fase do campeonato galego de andadura en Rodeiro,
a recuperación da feira da vaca rubia en Río, que foi o evento por número de animais participantes máis importante de Galicia este ano, e un dos máis importantes da historia por animais anotados. Raíces e Horizontes, que tamén participou vostede, a maiores o gran número dende a área de cultura de actividades que hai pois ao longo do verán, agora na etapa de Reis, que prácticamente vos fixestes un magosto en previo ás eleccións municipais. O resto da legislatura tanto bordeu organizar un magosto, pois hasta se recuperou tamén unha actividade cultural como pode ser o magosto. Ya estoulle falando de memoria, cando queira facemos un monográfico entre a Concelleira de Cultura a día de hoxe, ya a súa Concellería de Cultura que levou no seu tempo, sobre a actividade cultural que hai en Rodeiro. O que eu non me explico é que fixo vostede cos 93.000 euros. Porque aquí non se trata do gasto, aquí trátase do que se fai, do que se materializa. E vostede presume de que na súa etapa se gastaron 93.000 euros. Algún día me gustaría que explicara en que. En que gastou no último ano do seu mandato 93.000 euros. Probablemente non o dea explicado. E cando non se explica para onde van os cartos, cuidado que tamén a sombra da dúda sempre está encima da mesa, lóxicamente. Continúo. Con respecto a pistas, vostede di que se non fora por outras administracións, está co mantra diario se non fora con outras administracións, e presume dunha administración que lle veñen prácticamente o 90 e pico por cento dos cartos, como recordou no seu momento o alcalde do Estado, que o único que fai é repartilos prácticamente. E a nós pertenecenos, a parte que nos pertenece, e temos a sorte de que sabemos invertir ben, porque aquí tamén eu lanzo outra dúda. Se o ente provincial, a nivel de porcentaxe, máis ou menos, lle correspondía na súa época a Rodeiro os mesmos cartos, tamén que faciades con iles, porque o que está claro é que vos perdestes as eleccións polo abandono, sobre todo, como tiñades as pistas e as aldeas. Que lle faciades vos os recursos, señora Cati? Aí tamén, bueno, esa pregunta tamén se fai, empeza a facer a xente, porque, lóxicamente, a xente ve ahora melloras e existen esas dúdas. Por último, aquí van varias modificacións, unha que afecta unha pista da parroquia de Álceme, outra que afecta as traídas de auga do casco urbano, que o tiñades abandonado de todo, é dicir, por vergonza, fomos o outro día o alcalde, llevo hasta ali, que están, bueno, coordinada a obra por Manuel Deza, tamén, bueno, cheguei hasta aquí, porque dixeme, home, vente hasta aquí, que estamos aquí facendo un traballo, estás aquí facendo un traballo, e ven ver como estaba a traída da auga. Bueno, ten suerte que vostede non levaba medio ambiente, senón, se a levan os veciños na súa época esa traída de auga, tal e como a tiñades, algún en Rodeiro se cadra iba detenido. Continuamos. E por último, a partida, o capítulo número 4, o que incrementamos a Mancomunidade Terras do Deza, que xa o expliquei tamén anteriormente. As pistas de Zahorra, os accesos a granxas, a ganaderías e a fincas están a vivir unha boa etapa neste momento, porque hai recursos, e hai acordos, porque o que me pregunto é, vos aquí vades a Mancomunidade de Terras do Deza, porque a día de hoxe Rodeiro ten o doble de días ca na vosa etapa. O que me pregunto é, vos que faciades cando tiñades o goberno? Non máis, moitas grazas. Última intervención, Cati. Necesita, non? Sí, gracias. Vamos a ver. Dice que teñen atendidas a todas as persoas de grado 3. Eu fixenlle antes unha pregunta e reitero ya, podo facer a vostede ou a concelleira delegada. En que melloraron o servicio? Cantas persoas están atendendo máis agora das que se atendían antes? Non o melloraron en nada. Ese servizo, por desgracia, a población de Rodeiro está moi embellecida,
foron fallecendo personas, todos sabemos que cada semana imos todos ao tanatorio varias veces, bueno, mellor usted non o sabe, pero eu sí, vale, a xente vai faltando, a lista vai se movendo e agora chegou un momento en que ao mellor todas as de grado 3 están atendidas. Eu hai actas de plenos nas que eu preguntei e había, a resposta que me deron, vale, era que en algúns plenos deron unha resposta de que nin o sabían, tiñan que mirar. Noutros plenos que me contestarían no pleno seguinte, non o fixeron. En outros plenos, si me deron un dato aproximado, vale, das persoas que había de grado 2 e de grado 3 sin atender, pero agora, neste momento, pode que non haxa ningunha, eu non o comprobei, desde logo, pero o que teño claro é que o servicio non se mellorou en nada, todo o contrario. Fala vostede de que se incorporan as axudas ás asociacións, pero é que non pode mentir máis, vamos a ver, é que o di claramente o señor secretario interventor no seu informe. A realidade é que quitaron cartos da partida por mor da modificación de créditos 8/2025 para pagar a parte municipal da instalación da planta fotovoltaica e por eso agora volven suplementar a partida. Están tratando de venderlle aos veciños e veciñas que se está incrementando esa partida. No, primeiro quitáronos e agora repóñenos, pero son os mismos, por favor. Despois dice que recuperaron o magosto. Hombre, alégrome de que me diga que en cultura recuperaron o magosto. Botei de menos as fotos do magosto deste ano. Non publicaron ningunha. E tamén botei de menos as contas do magosto deste ano. O ano pasado saliron en redes co que costaba o magosto por habitante, por persona de Rodeiro que asistiu ao magosto. Este ano non. Que pasou? Eu, por desgracia, tuve un impedimento que me fixou sentarme del, pero que pasou co magosto? Acabaron co magosto do AZ. Son uns campeós. Acabaron coa cabalgata de Reyes e acabaron co magosto do AZ. O ano pasado sí que había 200 personas no magosto do AZ. Non cabía un alfiler. Este ano, tamén, 230, supoño. Pistas, si lles guste ou non lles guste, Patricia, si, ti non foches tampouco, pero si, había 230. Pistas, lles guste ou non lles guste, en 30 meses... Voulle dicir unha cousa, dedíquese a non increpar aos concelleiros, Non estou increpando a ninguén, pero é que... Dedíquese ao punto da orden do día, vale, e deixe de increpar os concelleiros. É unha amenaza, señor alcalde. Non é amenaza, que se ciña ao seu punto, non é increpar os concelleiros. Estou no meu turno de palabra, creo. Deumo vostede. Vai rematando. Vale, vou rematando, cando acabe, por supuesto. Non estou increpando a ninguén, pero cando eu estou intervindo, a verdad é que queda bastante feo que se rían e que enfrente. Eso, vostedes teñen por tónica habitual. Entonces, por eso yo digo, non por outra cousa. Pero bueno, pistas, sí, sigo co meu. 2 millóns de euros da Diputación para arranxo de pistas. Cóstalle recoñecelo, pero é a realidade. A realidade é que se en Rodeiro se están arranxando pistas e gracias ao diñeiro que ven doutras administracións. Dígase Xunta e dígase Diputación. Vostedes, se querían apostar por a mellora de accesos, tiñano perfecto, porque lles quedou preparado do Partido Popular. Tiñan 800.000 euros de remanente de aforros de todos os veciños e veciñas de Rodeiro, vale, destinados para eso, e negáronllelo, recoñézano, non apostan por o rural. Sabe por que apostan? Por tapar os buratos que vostedes van creando, por eso sí. E despois dice, mancomunidade o doble de días. Home, claro, se ao principio na mancomunidade estaban todos os concellos do Deza e agora hai 2 concellos que non están, dígase Dozón e dígase Abolada, pois obvio que a Rodeiro lle van a tocar máis días. Nada máis. Desde logo que nós témolo claro, clarísimo, que se non chega a ser por a brutal suba do IBI, de Urbana,
vale, que constata que recadaron máis de 200.000 euros máis do que se viña recadando, hoxe estábamos no abismo económico en Rodeiro. Aínda así, despedímonos do remanente. Gracias. Alberto, algo máis para añadir? Sí. Bueno, a señora Cati di que ter todas as persoas atendidas de grau 3 non é unha mellora no servizo. Telos tirados na cama, iso é a estabilidade do servicio. Esa é a boa atención. Telos atendidos non é unha mellora no servicio. Porque aquí nadie está dicindo que en Rodeiro se inventou a atención á dependencia, tampouco inventou o Partido Popular na Xunta de Galicia. Nadie está dicindo eso. Aquí estáse dicindo que co Partido Popular as persoas dependentes estaban tiradas na cama á espera da atención única e exclusivamente familiar e agora están atendidas todas. Esa é a gran diferencia co Partido Popular. Con respecto a cultura e deporte, vostede di que non se incrementa nada. Mire, a mí faiseme moi difícil debatir con quen non sabe sumar. Porque se 58.000 euros que se consignan este ano para estas partidas non é superior a 40.000 que dispoñades vos, eu aquí que vou discutir con vostede. Se non damos convencido a unha persona que 58 é superior a 40, isto acabouse. Que debates con unha persona que che di que non se sube un euro cando hai 18.000 euros de diferencia? Que debatimos con unha persona que lle está dicindo eso á xente, que non se sube nada para as axudas culturales e deportivas? Entón non hai nada que lle dicir. Se hai quen yo crea, pois recoller e marchar para a casa. Porque, se vostede e a xente que a acompaña non se dá de cuenta de que 58 é máis de 40, seguro que a vostede lle gustaría cobrar 58 en vez de 40. Se lle puxaran na nómina, aí se cadra, sí que se daba de cuenta de que era diferente. Vostede ten os 40, se lle puxaran os 58, seguro que se daba de cuenta. De cara ás asociacións, non. É mentira yo mantra pola mentira yo mantra. Non hai máis voltas que darlle. E con respecto ao Magosto do Az, para a súa información, que supoño que a sabe, a asociación que organizaba o Magosto do Az comunícalle ao goberno municipal que non o vai celebrar. E nós decimos en apoio esa xente, pois que o Concello celebra ali o Magosto do Az. Houbo pouca xente. Si, soubera moita, iba a estar vostede ali sacándose fotos co presidente da Diputación. Houbo pouca xente, si, nós decímolo... Perdone, é que eu teño unha bolita mágica que antes de chegar o momento, sei a xente que vai a ver no Magosto. Mire, señora Cati, non ten o turno de palabra. Ya maiores de non ter turno de palabra tampouco ten respeto institucional. Podo continuar, señora Cati, que vostede debe pensar que siga mandando. Continúe, que quen reparte o turno de palabra son eu. Vale. Con respecto ao Magosto do Az, si, houbo pouca xente. Este goberno está tan orgulloso das actividades a nivel cultural que veu desarrollando que en algunha pode haber pouca e noutra pois hai miles de personas, noutra énchense os negocios todos de Rodeiro, non noutra, non só no Sabor Labrego, tamén se volven encher os negocios todos de Rodeiro coa vaca rubia, ca celebración da feira, tamén mete moita xente a actividade de hípica. É dicir, hai unhas que conseguimos meter moita xente e noutras pois hai pouca xente. A importancia dentro da actividade cultural debería tamén sabelo vostede, que non é o número de xente que participa nun evento, porque se nos guiamos por eso, se cadra a biblioteca, pois habría que tela pechada. Moitas veces, porque acude moita menos xente á biblioteca da que a nós nos gustaría, debido á importancia que nós lle damos á lectura. Pero acude a que acude. Polo cal non se debe deixar de xerar actividade cultural en base a un número matemático, que vostede é o único que lle importa, porque vostedes non xerabades cultura pola importancia da cultura. Aquí queda notoriamente explicado por vostede
que se non hai números grandes de xente, pois para a vosa cultura non importa. É dicir, vostedes a biblioteca pechariádela, as obras de teatro máis cercanas e próximas que meten menos xente, eliminabádelas. O cine de autor, por exemplo, tamén o eliminabades, etc., etc., porque vos sodes o Partido Popular unha xente que só organiza eventos ca intención de sacarse fotos e darse visual, que se vexa. Hai unha cousa, o que non entendo é como nunca en 12 anos deste xerado un evento que metera moita xente no Concello. Iso tamén, quer dizer, en 12 anos penso que non vos debía ser tan difícil. Con respecto ao do IBI e aos 200.000 euros a maiores, se algún goberno ten responsabilidade é o que estaba nese momento mentres estaba facendo a revalorización ou a modificación catastro. E eses eran os do Partido Popular. 12 anos gobernando sin se preocupar polo plan xeral, polas fincas que están en urbana e que a xente non lle gustaría que estuveran en urbana, e tampouco vos preocupastes de que se estaba levando a cabo esa modificación en canto aos valores, e agora, lóxicamente, pois este goberno tan pronto chegou xa a tiña encima. Todos os impostos que chegan ás arcas municipales, señora Cati, veñen da súa etapa como concelleira de Economía, e este imposto que ven é estes 200.000 euros, tamén vostede ten responsabilidade, unha por non modificar o plan xeral e outra por non atallar ca Diputación de Pontevedra esta modificación. Bueno, para rematar, eu quería facer varias puntualizacións aquí, porque decía, por exemplo, Cati Somoza, que se incrementa a partida de servicios sociais. Eu vou a recordar que unha cousa, dentro do seu traballo de voceira e dentro do Grupo Popular está tamén fiscalizar. Fiscalizar o bo e fiscalizar o malo. Vale? Pero fiscalizar o bo, por que non ven usted aquí e di por fin se están atendendo xa casos de dependencia de grado 1? Porque usted debería sabelo. Porque as actas da Xunta de Goberno lle chega. Por que hai que incrementar esa partida de servicios sociais? Home, moi fácil. Porque o punto de atención á infancia que lle costa ao Concello 120.000 euros, 8 ou 9.000 euros ou 10.000 por rapaz, que está no punto de atención á infancia, pois evidentemente hai que incrementar esas partidas. Ou no servicio de axuda no fogar, que lle costa ao Concello de Rodeiro 12 euros hora, e os outros 12 ao Estado e á Xunta, é dicir, é porque a Xunta que ten as competencias e estamos asumindo competencias impropias dentro deste Concello, pois por suposto que hai que incrementar porque as partidas salariales pois non chegan, vale. Este goberno é certo que actualiza orzamentos do 17, vale, é certo que non vamos a escapar de aí. Que é mellor telos novos? Pois evitaríamos probablemente esta modificación de crédito ou habería que estar facendo outras similares a final de ano. Sin duda, porque non é o mesmo facer uns orzamentos a principio de ano que entren en vigor que como remato ano, porque moitas veces non sabemos como salen nin as axudas. Este goberno, lle vou a decir unha cousa rápida, non perdeu nin unha sola axuda. Ni unha. Non foi capaz de perder ninguna sola axuda das que saliron por faltas de consignación presupuestaria. Por lo tanto, se non perdes axudas e actualizas, pois o mal tampouco é tan mal. Eu non vexo onde este o mal. Vale. Con respecto aos orzamentos, home, nós levamos 2 anos de goberno e non nos aprobamos. Vale. Vostedes temos marxe ainda de 6. Mandato é medio, desde o 17 ao 23, que eu sepa, van 6 anos. Incremento de servicios. Home, aquí iniciouse o programa Trenzas e Texturas a principio de ano. Os maiores quedaban tirados durante 4 meses. Non botar máis á cabeza e non se ría, porque é a realidade. É dicir, falar da realidade é falar da realidade. É dicir, aquí vostede, por exemplo, di que a Diputación de Pontevedra, pois
Gracias á Diputación de Pontevedra se investiron 2 millóns de euros. Home, algo de quen son os cartos? A Diputación de Pontevedra ten un rodillo facendo cartos ali. Ten un rodillo que lle manda o goberno do Estado. 200 millóns de euros no 2025, Pero dos meus impostos, dos de Alberto de Lamazares, dos do secretario, dos de Begoña, é do que está tomando un Cuba Libre. Tamén, Cando tomamos un Cuba Libre, tamén está gravado por impostos que tamén lle son para pagar o seu soldo. Os 3.407 euros. Que deso non quere falar, ata increpa o concelleiro, está increpando o concelleiro dicíndolle que está morrendo xente que vai aos enterros e vai aos tanatorios. Pois estamos vendo que lle están pagando ata para ir aos enterros. Eu iba antes, Iba antes a todos, antes de ser alcalde, e sigo yendo tamén. Por lo tanto, increpar a un concelleiro se sabe que están morrendo xente porque estaba increpando, dicíndolle que morre xente que ele non vai por ali. Xa sabemos polo que vai vostede. Eu antes non había tanto, Tamén non recordo. Vale. Vostede fala, por exemplo, da subida do IBI, non? Non falaba tanto cando foi o catastrazo e lle meteron impostos polo hórreo, pola caseta do can, que empezara no 2013, se pagou por primeira vez pola caseta do can, E se está pagando pola caseta do can. E non o lembrou para nada. Vale. Arranxo de pistas. Home, miro o proxecto, por exemplo, de Lamas, Hormigo Namos Lamas, é que nós facemos máis con menos. Digo yo así, Iso é un lema. O que tiñan vostedes e que facemos nós. Un proxecto de preto 50.000 euros, nós igual non chega a 12.000, nós igual non chega nin a 12.000 o coste de hormigonar a aldea de Lamas. Así que imagínese. Vou máis alá. Seguimos facendo máis con menos. E voulle dicir, en que aspecto? Nós imos a Lugo, buscar un viaxe de aglomerado, eso agora xa non pasa. Cando vostedes pagaban 650 euros máis IBE por un viaxe a Lugo de aglomerado, pois nós pagamos 350. É que facemos máis con menos. Ríndennos os cartos. Ir buscar Zahorra a Melide, pois nós pagamos 170 euros máis IBE. E vostedes pagaban 260 ou 280. Ir a Melide, eu non sei ata que punto pode ter a demagoxia de decir semejantes cousas. Por iso nos rinden os cartos. Pero vou máis alá. Aquí nomeaba o concelleiro Lamazares a traída da auga. Estou por ver que como concelleiro e tenente de alcalde nunca chegou o Gurgullón. Eu nos primeiros 6 meses deste mandato presenteime no Gurgullón. Teño fotos de como estaba e como queda. O tenente de alcalde dixo que ao mellor había detenidos. Bueno, ao mellor igual sí, casi o ratifico, de como estaba, porque entraba a auga da cuneta para a captación, que manda narices, E iso bebía no todos os cambotes. Con ustedes, con nós, corregímolo. Nada máis. Pasamos á votación. Votos a favor desta modificación de crédito? 6. Abstencións? Votos en contra? 4. Queda aprobado por maioría. Pasamos ao punto número 2, resolución das discrepancias en relación dos reparos 825 e 925 interpostos pola intervención municipal na fase de recoñecemento de obreiras. Paso a palabra ao tenente de alcalde. Vale, tal e como se falou na comisión, hai dous reparos. Un está vinculado a facturas a gasto que nós executamos vinculado ás festas de Rodeiro,
como podedes ver na documentación, e outro para a organización dunha fase do Campeonato Galego de Andadura que se celebrou tamén no mes de maio, se mal non recordo, o primeiro fin de semana do mes de maio na transversal a Conversín do Areán. Así que, bueno, nos propoñemos levantar ese reparo, eses dous reparos para pagar as facturas, xa que tamén os servicios foron dados, a parte, como pudestes comprobar, pois no vinculado ás festas de Rodeiro, pois de maneira moi satisfactoria para o conxunto da cidadanía, e vinculado ao Campeonato Galego de Andadura, pois tamén foi un evento recollido entre outros medios de comunicación, tamén pola Televisión de Galicia, que trouxo moita xente tamén a actividade e tamén lle deu moita vida ao pobo, polo cal son eventos de gran relevancia que estamos seguros que debemos de seguir apostando por eles. Cati Somoza. Gracias. Ben, traen aquí varias facturas: Eventos Piñeiros, Asociación Cultural Os Baracuncas, Asociación Charanga Noroeste, Eventos Piñeiros outra vez e Banda de Música de Chantada. Ben, nos preguntámonos que actuacións musical están pagando das festas de San Antonio na factura de Eventos Piñeiros, porque aí pon que unha actuación musical os días 13, 14 e 15. Se miramos o cartel, vemos que non se repite ningún grupo ni ningunha actuación os 3 días. Ben, por outro lado, vemos que a Charanga Noroeste está aquí para pagar, a Banda de Música de Chantada está aquí para pagar, os Baracuncas está aquí para pagar, a Festa do Rapaz xa foi con cargo ao Concello, e máis que danza, que eu sepa, actuou un día solo e non creo que ninguén lle pagara nada. Bueno, que opinamos desde o Partido Popular? Pois opinamos que non só están quedando mal coa asociación que organiza as festas, vale, que, ademais, estou segurísima de que ningunha das persoas integrantes desa asociación está de acordo con estas prácticas que vostedes utilizan, que por non elaborar un orzamento, por non consignar unha axuda directa, están penalizando non só a asociación que organiza as festas, senón tamén a outra asociación de Rodeiro, como é os Baracuncas, que por unha actuación de xuño teñen que esperar máis de medio ano para cobrala. Por consiguiente, esta mala praxe que vostedes están utilizando afecta directamente aos colectivos locais deste Concello. O Partido Popular pasóullelo unha vez, 2 veces, 3 veces, pero chega un momento que hai que cortar. Hai que cortar. Isto non é o que hai que facer. Saben perfectamente que apoiar as festas de Rodeiro, nós tamén estamos de acordo que son as festas da cabeceira municipal e que as hai que apoiar. O importe, danos o mesmo, que nos reparten son vostedes, que son os que están gobernando. Danos igual que se comprometan con 6, con 8, con 10 ou con 12. Neso non imos poñer ningún tipo de obxección. Poñemos a obxección porque o que están facendo non é o correcto, e sábeno. Según se dan axudas directas a asociacións de fora do noso Concello, por que non se dan axudas directas ás asociacións do noso Concello? Por que? Pois moi sencillo, porque compre un pouquiño de traballo que vostedes non están dispostos a dedicarlo. Ese é o tema. Por outro lado, dígolles que nestas facturas todos sabemos, vostedes saben, e o Grupo Municipal Popular tamén, que hai servicios que non se corresponden a tal concepto desas facturas, vale? Eso a min pareceme gravísimo. Pareceme gravísimo. Non se esquezan de que nós manexamos moita información. E non teñan ningunha dúda de que sabemos perfectamente a trazabilidade dos seus tregemenejes e as prácticas que empregan. E non esquezan que, para ben ou para mal, dentro deste grupo hai unha persona que foi alcalde, que hoxe é presidente da Diputación e concelleiro, ao que lle chega moita información cada día, sobre todo do seu Concello. Isto é unha chamada de atención para vostedes, porque cando o extraordinario se convirte en ordinario e se utiliza a diario, pois
ás veces metes a pata e moito. Non me digan que o secretario non os advertiu de que isto non se pode facer e vostedes igualmente lle dixeron á asociación en xaneiro de 2024 tirade pa diante que o pagamos nós, en xuño de 2024 tirade pa diante que o pagamos nós, en enero de 2025 tirade pa diante que o pagamos nós, en xuño de 2025 tirade pa diante que o pagamos nós e agora volverán as festas de xaneiro e volverán a decir o mismo. E as facturas volverán a ser reparadas e vostedes volverán traelas a pleno para levantar esos reparos. E isto, en algún momento, hai que cortalo. Con lo cual, o Partido Popular non vai a ser partícipe dos seus chanchullos e dos seus trajemenejes. Nada máis. Algo máis que añadir? Vostede está acusando a unha directiva dunha asociación, mais aos membros do goberno que hai facturas que non corresponden ao seu concepto. Está facendo esa acusación tan directa sobre unha xente que fai un traballo encomiable pola veciñanza de Rodeiro, do conxunto do Concello, porque as festas de Rodeiro nós consideramos que son as festas de todo o Concello, e fan un traballo encomiable, e está dicindo que os acordos aos que se chegaron con elas agora se están facendo pagos de facturas que non corresponden ao concepto. Estános acusando a nós de que, señora Cati? Debería ser máis clara. É que está dicindo que esta asociación lle pasa comentarios a Luís López, presidente da Diputación de Pontevedra, sobre chanchullos, pero sobre que? A mí gustaríame que aclarara algo, e se nos está acusando de suposto delito que non o aclara cal pode ser, tamén me gustaría, en base, si lle queda algo de decencia política, iso hai que leválo aos tribunales. Non se pode acusar a calquera así por así e quedar así. Se vostede considera que se está facendo unha ilegalidade e se están manipulando facturas e conceptos, a que está esperando a levar isto a un tribunal? Eso por un lado. Así que gustaríame que aclarara esa suposta e sobre todo tamén me gustaría que deixase a organización das festas de Rodeiro a un lado do debate político. A maiores, vostede di que se lle dan axudas directas a unha asociación de fora do Concello. Vostede, permita que yo diga así claramente para quen nos poda ver despois na casa, non se entenda, vostede non se entera de nada. Non se entera, como din na miña casa, da misa, amén. A que axuda se lle dá axuda directa sin orzamento municipal a quen se lle dá unha axuda directa? Para levar tantos anos en política e estar agora cobrando da Diputación como asesora, primeiro deberías asesorar a si mesmo. Continuamos. Isto afecta a asociación. Sabe o que lle afecta a organización das festas de Rodeiro? Que na vosa época, da mesma maneira que axudamos nós, da mesma, na vosa época, como moito, dábanse 3.000 euros e na nosa este ano 9.200. Iso é o que lle afecta a xente en Rodeiro e as asociacións. Pero neste caso de maneira positiva, porque nós isto fixémolo da mesma maneira. Lóxicamente, e é onde está a discrepancia, e non discrepo, que a cantidade nos compromisos se excedeu en maior medida con respecto á vosa época, está claro. Pero nos feitos directos vinculados ás festas de Rodeiro con vostede, unha carpa e unhas luces. E con nós, porque hasta está poñendo en duda actuacións musicais. Pero houve actuacións musicales nas festas todos os días, ou só houve, como no máis convivir da Diputación de Pontevedra, pulpo ali a barrer para todos? Eu penso que houve festa e actuacións musicais todos os días. Ya maiores, contratamos a un grupo de música de Rodeiro para as festas, a maiores contratamos unha charanga, ya maiores contratamos unha banda veciña de chantada
que tamén o fixo moi ben. É dicir, está aí claro. A única diferencia é con vostedes, 4 luces de unha banda, e con nós isto todo o que lle dixen anteriormente. Polo cal, a asociación sí que está moi afectada e agradecida hacia nós. Moitas grazas. Creo que xa lle dei o segundo turno de palabra, non? Non. Mire, se lle teño que pedir disculpas, tiña a dúda, Se lle teño que pedir disculpas, pídollas, Pero creía que xa intervira por segunda vez. Non necesito as disculpas porque se equivoca usted se eu intervín 2 veces ou unha. Entendo que está nervioso, é normal que este nervioso e que se despiste. Mire, señor Alberto, isto non é un ataque á asociación que organiza as festas, ao revés. Ao revés. Non veña aquí tergiversar as cousas, vale? Elle ao revés. Vale? Porque a propia asociación que organiza as festas, estou segurísima, pero segurísima, sin falar con elas, ollo, pero estou segurísima de que prefiren saber de antemán co que van a contar, vale? Pagalo elas directamente desde a súa cuenta da asociación e que o Concello lle faga a transferencia por o importe acordado que estar soportando medio ano ou un ano chamadas de proveedores dicíndolles que están as facturas sin pagar, porque me imagino que quen contratan son eles, ou é o Concello, porque vostede dice contratamos, vostedes contrataban e nós contratábamos, sí, e pagábamos desde o Concello, sin ningún tipo de reparo por parte da intervención municipal. Vostedes contratan? Non. Quen contrata? A asociación. Quen pasa as facturas polos conceptos? A asociación? Non. As facturas pásanos os proveedores que fixeron os servicios. E eu dígolle que dentro deste listado, dentro destas facturas, hai conceptos que non se corresponden co que ven na factura. Vale? Estoulle preguntando que tipo de actuación se repetiu os 3 días, porque na factura, precisamente, non pon, cando é, mire, fíjese, cando é dos Baracuncas pon actuación na festa de San Antonio. Cando é da Charanga Noroeste pon actuación musical Charanga Noroeste o día 14 de xuño, vale? Os Baracuncas tamén pon o día, vale? E cando é eventos Piñeiro pon actuación musical nas festas de Rodeiro 2025, os días 13, 14 e 15 de xuño. Ala, que actuación? Porque se fixo, se pagou 3 actuacións, debería poñer esta e esta. Vale? E non 13, 14 e 15. Eso o primeiro. E o segundo, instalación carpa de las fiestas de San Vicente de Rodeiro el día 18 del 1 del 2025. Bien. Non vou entrar en detalle, pero asegúrolle que dentro destas facturas hai conceptos que non se corresponden co que se vai a pagar. Pero vostedes van a ser os únicos responsables de aprobalas, vale? Co reparo da intervención municipal e co voto en contra do Partido Popular. Ollo, non estamos votando en contra de que se apoyen as festas. Repito, as festas teñen que ser apoiadas, as da cabeceira municipal. E nós non imos a criticar que vostedes dediquen 6.000, 8.000, 10.000 ou 12.000 euros a apoiar as festas municipales. Non imos a poñer ningunha coma, non imos a entrar neso. No que si entramos é que hai outra forma de facelo. Outra forma de facelo que beneficia a esta asociación. E cal é saber de antemán que axuda van a recibir do Concello sin ter que esperar a que vostedes teñan un pouquiño de ganas de traballar e traer a pleno os reparos de intervención para levantar. Esta mala práctica ten que acabarse. Ese é exclusivamente o único motivo por o que o Partido Popular vai a votar en contra. Porque, nalgún momento, hai que parar estas prácticas. Nalgún momento. Vale? Nada máis. En breve. Non falei con elas, pero estou segura. Non sei nada, pero teño que dicir algo. Ese é o resumen da súa intervención, porque vostede, cando empeza de que non falei non falou con nós, non falou ca parte organizadora,
pero vostede ten que verter a dúda sobre o que se está facendo, porque claro, o que non se lle pode trasladar á xente en definitiva é que nós 9.200 euros, con vostede 3.000. Iso é o que redunda no vinculado ás festas de rodeiro, ese é o resumen. E a maiores, cando vostede di saber de antemán é que nós estuvemos sentados con elas, chegouse a un acordo e tamén se chegou a un acordo sobre o que había en menor medida que contratar ca parte que lle corresponde ao Concello. Iso todo está falado, pero como vostede xa empeza dicindo, non falei con elas, pero estou segura, vostede non ten nin idea, pero ten que dicir algo. Peso é a líder da oposición, é que claro, trasladarlle á xente que nós lle damos 6.200 euros máis a unha xente para a organización dun evento, eso non lle podo dicir, porque unha vez máis volve a deixar quedar mal a vostede, porque era vostede quen gobernaba a cultura no seu momento antes de abandonar a política local. Claro, eso como non se dá trasladado á xente, pois vamos a verter cousas escuras sobre algo que non ten sentido, porque as cousas está meridianamente clara. O evento celebrouse e agora hai que pagar as facturas. Como diría un veciño meu, punto máis nada. Bueno, parece que Cati Somoza quere cerrar o xogrifo dos reparos. Vemos que quere cerrar o grifo, non o quixo cerrar no ano 24, cando levantou aquí o reparo de 139.000 euros en transporte de Zahorra, aí non o quixo cerrar. Nese momento non o quixo cerrar porque sabe Dios que había. O que había sabémolo, nese momento, que había 139.000 euros en transporte de Zahorra para pagar. Eso sabémolo. Nese momento non dixo de cerrar o grifo. Botou co seu dedo para arriba e a pagar, e os seus compañeros. A pagar. A pagar e a pagar. Un viaxe de transporte de Zahorra a Melide de 280 euros, que agora se fan por 170 ou 160 ou 150, dependendo do tonelaje que traiga, ou ir a Lugo por seguir 150. É dicir, aí nese momento non pasaba nada. Se levantaba o dedo e non botou en contra desas facturas. Por lo tanto, hoxe quere cerrar o grifo de algo que se pode solucionar de outra maneira. Pois claro que se pode solucionar de outra maneira. Que hai que facer? Sí. E que se vai a facer? Tamén. Por lo tanto, pouco máis que añadir. Votos a favor destes reparos? En contra? Repito, votamos en contra dos reparos porque hai outras formas de facelo. Non ten o turno de palabra. É que Cati Somoza non ten o turno de palabra. É dicir, usted para pagar 139.000 euros 139.000 euros en transporte de Zahorra e que se pagou facturas en máis do doble, peso non tuvo reparo. Levantou o dedo aquí. Que había aí? Nunca nos aclarou que había aí. Había o doble de importe do traballo. E só era cun proveedor. Ou con proveedores fora de Rodeiro. Aquí hai moitas empresas de transporte, pero só era cun ou con varios de fora de Rodeiro. Nunca nos aclarou eso neste pleno, Grazas. Queda aprobado por maioría. 3. Dación en conta da aprobación dos expedientes de modificación de crédito 6, 7 e 8 de 2025. Perdón, pero falta outra. O meu non o vexo. Outro reparo. Xa, non iban xuntos. Pero non falaron del. Solo falaron do primeiro. Estálle votado, estálle o punto votado. Inicial falou del. Se usted está dormindo, quen ten o problema é vostede. Bueno, pois, permíteme un... Non, porque é que está a votación feita, como lle vou permitir? É dicir, unha persoa que está cobrando 3.407 euros ten que estar un pouco máis atenta. Digo eu. Quen foi falar que non sabía se intervira eu? Unha vez ou dúas? Ten que estar un pouco máis atenta, nas intervencións. É dicir, porque o concelleiro delegado de Economía fixo unha exposición dos dous motivos. É dicir, unha persoa que cobre ese salario ten que estar máis atenta, ten que ter os ollos máis abertos. Sinto dicirlo,
Sinto dicirllo que no reparo 9-2025, e perdónenme que interrumpa, pero é que teño que comentalo, ven unha factura que non corresponde ao Campeonato Galego de Andadura. Nese reparo ven unha factura que non corresponde con esa actividade. Entón, eu teño que estar máis atenta, por supuesto. Vale, porque pensaba, interpretei, que se votaba... Non ten o uso da palabra. Pero permítame... Pero non ten uso da palabra. Pero, señor alcalde... É dicir, que estamos fora de punto. Señor alcalde... É dicir, mire, fago no próximo pleno ordinario esa pregunta. Pero, señor alcalde, o reparo ben hoxe. Vostede firma aquí unha exposición de motivos e dice que as actividades secuestres... Mire, voulle a decir unha cousa. Vou consultar o secretario. Está o punto votado. Non hai máis debate, non, secretario? Claro, é que non hai máis debate. Pero non é debate, non é debate. Xa sei que está votado, que o van a votar, aínda que non estuvera votado, iban a votar igual a favor e non en contra. Pero que eu teño que trasladarlle... Dase de cuenta que non ten uso da palabra. Esta factura non corresponde ao Campeonato Galego de Andadura. Estano metendo, levantando un reparo dunha factura que non corresponde a esa actividade, señores. Por favor, é gravísimo, non saben nin o que aproban. É unha factura de xaneiro, de 3 zorros, que pintan 3 zorros nun campeonato galego de andadura. Son uns trofeos utilizados para outra actividade, para outra asociación diferente aos cabaleiros do Faro. Vale, van a votar a favor? Sí, porque xa sabemos que todo lles vale, que a vostedes a ilegalidade levan no ADN. Xa o sabemos, pero non corresponde con esta actividade. Sabe para onde foron esos 3 zorros? Quere que yo diga? Pois mire, para aquí, Sargadelos. Para aquí, aí teñen os 3 premios entregados, vale? Esta actividade é de enero, é de un campeonato de caza de raposo. Non ten uso da palabra. Vale, pero queda dito o que tiña que decir. Xa está, non ten uso da palabra. Vostede fai unha exposición de motivos... Pero vamos a ver, estánlle dicindo que non ten uso da palabra. Tuvo a intervención que quixo. 2 intervencións, que máis quere? Mire, hai unha cuestión. Punto 3 é dar conta da modificación de crédito 6, 7 e 8 do 25. Darse conta da aprobación destes expedientes de modificación de crédito e nada máis. E damos por rematado o pleno.